Quedan xa moi poucas, pero aínda se pode ver algunha droguería que resiste o paso do tempo. Seguen ofrecendo cousas do día a día, produtos de hixiene persoal e algún truco de limpeza de toda a vida. Visitalas é como a trasladarse a vellos anuncios de televisión. É como un reflexo doutro tempo, unha imaxe que resiste case igual ca cando naceu. No 1982. O cartel é o primeiro que se colleu e sigue aí. Os produtos siguen sendo os de hai 40 anos algúns. Floyd ou Brummel ou Baron Dandy, pois sí que ainda se siguen vendendo moito porque, bueno, ao mellor porque non se encontran noutros lados máis modernos, estilo centros comerciales. Trátase da única droguería que queda na zona vella de Santiago. Xunto co Eno de Pravia son os que máis se venden. Sobre todo o blanco. Eu teño pedra pómez, que é para as durezas ou eso, e despois hai pedra de pómez para limpiar a cociña. Esta droguería de Vigo chámase directamente Perfumería. Foi meu pai que oído que no 76 non había tampouco moito presupuesto para luxos, entón a xente mercaba o imprescindible. Perfumes populares, sobre todo. Un tipo de comercio de proximidade física e sorpresa temporal. Ostra, esta tienda que non se suelen ver, non encontras tiendas destas antiguas así, unha droguería. Non podo decir o que pode resistir. Droguerías que resisten unha viaxe ao pasado e verase no futuro.